Galicia deixa máis liberdade para que a xente se reúna. Amplíase a ocupación en academias e centros de formación e en museos ou igrexas que ata o de agora estaban limitados ao 50%. Tamén se amplía a ocupación no transporte público. Nos bares seguirá prohibido consumir na barra, pero poderemos usala para facer as comandas. E xa hai data para que abran os bares de copas, o 1 de xullo. Ola, que tal? Moi boas tardes. A Xunta confía en chegar a un acordo esta tarde co Goberno Central e outras comunidades ao redor do uso da máscara que non será obrigatoria ao aire libre a partir deste sábado. A proposta galega é que só haxa que usala en espazos abertos cando non poidamos gardar unha distancia de 1,5 metros co resto da xente. Sí, por iso é importante que sempre a levemos en riba, mesmo se só temos pensado estar en exteriores. Insistía nesa mensaxe o presidente Feijóo. É necesario utilizar a máscara nas terrazas? A resposta é que sí, salvo que estamos consumindo. Pero, evidentemente, nas terrazas non hai unha distancia de 1,5 metros entre cada persoa. Resumimos de seguido todos os anuncios que fixou o presidente da Xunta e que tamén se referiu á situación sanitaria en Galicia. Explicou que é boa, pero que hai dous focos de atención. Primeiro, a variante india, que xa ten 25 casos secuenciados en Galicia, a maior parte procedentes de barcos estranxeiros. Outra, a suba de casos na área sanitaria da Coruña. Mariola. A incidencia nesta área sitúase en 70 casos por cada 100.000 habitantes, unha cifra que case duplica a media galega. As autoridades sanitarias piden prudencia nesta zona e preocúpalles especialmente a variante india xa detectada nas augas residuais. De feito, entre esta cidade e a de Vigo, hai secuenciado xa 25 casos. As autoridades fan un chamamento á prudencia, sobre todo pensando nesta noite de San Xoán. A estatística demostra que hai máis contagios entre a xente nova que está sen vacinar e que moitos proceden das festas de fin de curso que se fixeron estes días. As cacharelas multitudinarias están prohibidas, pero nas particulares tamén hai que ser prudentes. E esta é, sen dúbida, outra das imaxes do día. A dos presos do Procés fora da cadea. O Goberno aprobou ante os indultos e hoxe o Tribunal Supremo executou a medida de graza. Os 9 independentistas condenados por sedición e malversación de fondos quedaron libres. Hoxe volvían a repetir que traballarán pola independencia. Perquè no hi ha ideal i compromís més noble i més alt que el de la llibertat del país, que el de la independència del nostre país. Só 7 días despois de conceder estes indultos, o presidente do Goberno recibirá o da Generalitat. Hoxe, o líder da oposición, Pablo Casado, pediu a dimisión de Pedro Sánchez por estes indultos. Sánchez insiste en que deu o paso para avanzar na concordia de todos os españois. Si le queda algo de dignidad, debería dimitir hoy mismo y someter esta decisión al juicio de los españoles. Señor Sánchez, porque usted ha engañado su palabra electoral. Es una medida reparadora. Es una medida en favor de la concordia y la convivencia. Es una medida que va a reducir la discordia política y territorial. E mentras nos coles xa acabaron as clases, durante toda esta semana máis de 25.000 galegos están opositando para poder ser mestres. Era unha convocatoria moi agardada porque quedou anulada durante a COVID. Xan a concurso case 4.000 prazas de ensino. E a imaxe non é habitual, os exames non se fan nun gran recinto. Distribuíronse por concellos para minimizar os riscos e garantir a seguridade sanitaria. Plazas, creo que saíron para este tribunal 20 plazas, máis ou menos. Creo que somos 929 persoas as que estamos apuntadas, entón, ben, optimismo aí. Son 69 temas, no caso de inglés. Tes 5 bolas, 5 extraccións, polo tanto, tes esas posibilidades de que che toque o tema que estudiaste. E tampouco veremos as imaxes de outros anos nas rebaixas que xa empezaron. Van adiantadas e, como moita xente compra por internet, non hai as ringleiras tradicionais. Ainda así, tanto o pequeno comercio como o grande agardan que este ano melloren os números e poidan ter un respiro despois de moitos meses co negocio a medio gas. Os descontos arrancan con rebaixas que chegan ata o 70%. Pareceme ben que haxa liberación de rebaixas, de precios, así tamén hai máis ofertas ao largo de máis días. Casi tampouco vamos todos como antigamente, íbamos todos un día, que non dábamos entrada nas tendas. E por certo que lles imos contar tamén a historia dunha peza de roupa de verán que dende Galicia se fixo viral en medio mundo. Falamos dun bikini para nenas de 6 anos, que ven recheo para simular máis peito. As fotos denunciando semellante despropósito subiu nas redes Ana, unha nai de Betanzos.
regaláranlle o bañador para a súa filla sen saber que tiña recheo porque o mercaran por internet, pero ao abrir o paquete a sorpresa foi enorme. Ana decidiu compartir a fotografía nas redes sociais para denunciar públicamente que cada vez se sexualice antes os nenos pequenos. Na rúa en xeral, o bikini non gustou nada. É marcar como que existe un corpo perfecto, non? Un corpo Instagram e todos temos que telo, non? Bueno, pareceme que un mal mensaxe que se envía aos rapaces. Pois pues a bocha, bueno, para aumentar, pero, Dios mío, 7 anos. E hoxe tamén queremos que escoiten a Noelia Míguez. Esta veciña de Boca e Xón sobreviviu a un intento de asesinato por parte da súa exparella que lle deu 8 puñaladas. Ele está a piques de recibir un permiso penitenciario e Noelia denuncia que sente medo e desprotección. Vai ter o seu primeiro permiso penitenciario e con opción de vir para a súa casa. E a súa casa está a 10 minutos da miña. Xa tiña medo de antes, pero teño un medo de por 1000. Unha simple etiqueta colocada na entrada dos establecementos hoteleiros, teremos garantido que ese lugar está adscrito a un seguro fronte a COVID. Así, no caso dunha infección durante a estancia ou dunha corentena, o seguro cubrirá os custos derivados. Un plus de tranquilidade para peregrinos e turistas que presentou esta mañá o vicepresidente primeiro da Xunta. Insistimos moito nunha idea que hai que demostrar con feitos, como xa se dixo aquí. Todo o mundo vai buscar a seguridade a partir de agora, vai buscar moitos valores neste resurdimento do turismo e un dos fundamentais vai ser viaxar con seguridade. E estamos especialmente pendentes do que traerá o ceo para esta noite de San Xoán. Non se preocupen, vai ser unha noite seca despois dunha tarde con ceos maioritariamente despexados, aínda que no norte pode caer algunha chuviscada. O vento aumenta e as temperaturas seguen frescas.